Mi voz. Está bella morrer, está bella aprender. Eu onte fun a dar unha visita a un amigo, un artesán. E as veces que fun ali, fun poucas, pero as veces que fun, sempre vin cheo. Cheo de cousas. E onte, estando ali con el, chamounos a atención, digo chamounos porque fun co secretario. E os dous, pois nos fijamos, claro. Ca vista lle desmontamos o tallar. E mirei unha frauta rectificada que me chamou a atención, que ten el ali, desta, como temos nós, de toda a vida, pero empechado, e me molou. E me ensinou a facela, e dixenlle que iba a facela en madeira, e, bueno, fixena. E mola mollón. Por que? Porque todos podemos ter esta frauta. A frauta normal de escola, rectificada. Pero esta non. Esta non a podemos ter todos. Esta é jachía. Mira de que cousa. Esta está en re. A miña idea é facela en re e en do se as fixen. De feito, os vídeos pasados amosei vos varias flautas de do. Vou facer unha en pechado tamén. Vamos investigar. E esta que xa facía rectificada de toda a vida, pois agora fixen en pechado. E é unha cocada. Gracias a meu amigo Pires por ensinarme este detalliño que eu non sabía ou descoñecía, ou non tocar en do, descoñecía que podíamos facer o pito rectificado en do, ou en do non recoñecer o pechado, tocaba pechado e descoñezo, son un ignorante do pechado, pois descoñecía que podíamos facer a frauta rectificada en pechado. E, bueno, pois, alucinante. Aproveiteno e o levo o meu xardín. Gracias e un saúdo.